Lugo en pé pola defensa do rural é a consigna actual do movemento veciñal da provincia. Lugo é unha provincia eminentemente rural, Lugo non se concibiría sin o rural, e además temos aí esa plataforma Lugo en pé na defensa do rural, que vai a ter un énfasis, unha presencia moi especial no Día do Veciño. Ese día, a Federación de Asociacións de Veciños de Lugo reunirá 3.500 persoas no Pazo de Feiras e Exposicións. Será o domingo 24 de setembro. Son máis de 250 as asociacións implicadas na loita polos intereses dos lucenses. O movimento asociativo de Lugo ten un peso moi importante a nivel autonómico e precisamente por eso, por ese gran traballo que veñen realizando. Reivindicacións e logros que se conseguiron en esta cidade, como pode ser no eido sanitario, como pode ser no eido de infraestructuras, seguimos demandando pues, melloras e infraestructuras e agora demandamos tamén pues, as melloras no noso rural. Que coinciden as reivindicacións que fan desde todos os xeitos, cas que nós tamén pensamos que son lógicas para a provincia, non? E falaba Jesús da hemodinámica, falaba da medicina nuclear, falaba do tren, temos o tren do século pasado, temos unhas vías de comunicación con moitas deficiencias. A deputación achega 15.000 euros, mentre o Concello aporta o equipamento preciso para organizar a gran festa veciñal. O presidente da deputación será un dos distinguidos coa V de Veciño, un recoñecemento que a Federación Veciñal Lucense fai cada ano os seus colaboradores. O Día do Veciño haberá partido de fútbol, actuación musical cos bailaríns de Ritmo Lugo e o tradicional xantar. Este ano, todo productos de Lugo.